O polígono de Ribeira está a piques de ser unha realidade. Os empresarios locais agardan que en xullo se dea un paso en firme coa licitación do proxecto. O Barbanza quedouse sen chan industrial hai tempo, aínda que un dos primeiros concellos en esgotar o seu espazo foi Ribeira. A Asociación de Empresarios Local impulsou a iniciativa para dotar de máis solo industrial ao municipio a través dun novo polígono empresarial. Despois de anos de traballo, estáse a avanzar para que sexa unha realidade o antes posible, polo que se agarda que nunhas semanas haxa novidades. Vamos a todo este semestre tendo encontros tanto con presidencia como con vicepresidencia e conselleira de Industria. Aí a semana pasada estivemos tamén co director xeral de Industria, no que cual xa ahora estamos un poquinho xa máis somos un poquinho máis conscientes de que xa vai a poder ahora ser algo xa máis contundente para trasladarlle aos demandantes do terreno dos empresarios, non? Esperamos ahora que este mes de julio sea xa o paso definitivo. En ese sentido, bueno, tampouco non quero adelantarme a acontecimientos, xa que isto tamén xa é un proceso que levamos xa con moitos anos de retraso, pero bueno, en este sentido estamos sendo positivos polas, digamos, os encuentros, as conversacións que temos cas entidades correspondientes, non? Tamén sabemos que desde o Concello tamén están apostando tamén e traballando para que isto sea xa unha realidade e, bueno, pois agora que vamos a deixar un pouquiño de margen hasta o mes de julio, no cual aí si esperamos a trasladarlle pois a un pouquiño que o proxecto pois se poda arrancar. Este paso fundamental e tan relevante sería a licitación do proxecto, algo polo que os empresarios levan moito tempo loitando. O mes pasado facían un chamamento ás administracións para que se implicaran e se pudera avanzar no polígono, algo que parece tivo efecto desexado. Está claro que o que si foi un paso moi importante foi a compra das parcelas que se fixo o actual Concello, tanto a alcaldesa como a tenente alcalde, que en diciembre se compraran esas parcelas que xa había un ano que estaban pactadas con prezos cerrados. Ese paso era moi importante porque era definitivo para poder seguir pa diante co proxecto. Despois, entre enero hasta a día de hoxe, junio, pois si se mantuveron encontros nos que si agora xa son moi satisfactorios e digamos que nós agora xa estamos un pouquiño xa entre comillas, un pouquiño xa vendo fruto de todo o traballo que tamén a asociación estuvo aportando durante estes anos para poder ser un éxito este polígono, non? Sinala que por fin están chegando ao final deste camiño e recorda que o traballo que desenvolveron coas administracións locais e autonómicas iniciouse dende o Concello. A Xunta nunca, como se suele decir, que nunca se apostou por o suelo industrial, o que nunca se apostou é como se está apostando desde o Concello, desde a asociación, pero que realmente este fora unha realidade do polígono, non? Nós sí sabemos que outros actuales alcaldes non apostaron por traer un polígono industrial, agora sabemos que os que a día de hoxe, e tanto Manolo Ruiz no seu período que estuvo gobernando, pois sí, tamén apostou polo polígono, e os que agora actualmente están apostando polo polígono, por eso é certo que sí, agora vemos creíble que salga para adiante, pero bueno, decir que a Xunta nunca, digamos, fixo iniciativa deste proxecto porque tampouco desde o Concello tampouco nunca se lle exigeu tanto. Os empresarios que queiran ampliar o seu negocio ou asentarse en Ribeira terán este novo espazo dispoñible. Trasladamos tanto a Concello como a Xunta de Galicia a demanda que nós tiñanos desde a asociación eran 108.000 metros. É certo que desde o ano pasado que non se daban pasos hasta final de diciembre cando se compraron as parcelas, nós agora que nos queda volver a retomar outra vez todos estes empresarios que tiñan solicitud de parcela para volver a outra vez a coincidir a ver se sigue sendo a mesma demanda. Sabemos que demanda hai, sabemos que ao mellor non son os 108.000 metros, pero bueno, que sabemos que a repercusión que vai ter o suelo industrial para Ribeira, que vai a estar moi, digamos, escaso, ao mellor que por a nosa parte, pois é o que realmente nos satisfaría que se cumplira e se acabara todo o que é o proxecto do polígono, non? O presidente dos empresarios de Ribeira agarda que en xullo se anuncie por fin a licitación. Contamos de que isto ahora sea xa máis pronto que tarde, en ese sentido apostamos, nunca estivemos tan convencidos e por eso queremos dar tamén este margen para despois xa facer unha cousa pois máis firme e trasladarlle xa realmente precio de metro e todo aos socios e volver outra vez a retomar, pois digamos o que son a demanda de suelo, non? Pero sí, é certo, o único que queda é licitar e sacar este proxecto que tan demandado está, que bueno, que tamén agradecemos a implicación do Concello e da Xunta de Galicia que sí queren sacar este polígono adiante. Despois da licitación quedaría traballo por facer, pero Martínez afirma que é clave este paso para poñer os cimentos do novo polígono de Ribeira.